O Concello de Ribeira traballa nas novas medidas de cara á seguinte fase de desescalada que podería iniciarse o 25 de maio. Falamos co alcalde Manuel Ruiz Rivas para coñecer este e outros detalles. O Concello de Ribeira traballou arreo e segue a traballar na mellora da protección dos seus veciños e veciñas. Nesta liña distribuíronse máis de 40.000 mascarillas polas vivendas da localidade. Mais tamén se traballa na seguridade de pemes e comercios, distribuíndose mamparas de protección, pantallas e mascarillas entre os comercios. O Concello, co apoio de todos os grupos que así o estimaron oportuno, pois leva desde o primer momento intentando dar material a toda a xente. Material nun momento que era moi difícil conseguir unhas mascarillas, repartimos máis de 40.000 mascarillas en este Concello, creo que é unha cantidad importante, pero tamén desde o primer momento aqueles negocios que tiñan que permanecer abertos, como podía ser, por exemplo, os supermercados, se lle daron pantallas faciales. En estes momentos, con esta primeira fase do desescalada, pois levamos repartidas máis de 1.000 pantallas faciales entre as que se repartiron anteriormente a todos estes comercios que abriron agora, basicamente pois os poucos comercios de hostelería que abriron, as peluquerías, os comercios, levamos máis de 1.000, pero que aparte as mamparas divisorias levamos en estes momentos máis cerca de 200 que 250, non podría precisar o número, pero todos aqueles que a través da Asociación de Empresarios ou a través do registro se habían posto en contacto con nós, pois se lle repartiron. Eu creo que é unha cantidad moi importante de material que chegaron ás más dos nosos comerciantes, hosteleros. A medida que avanzamos na desescalada vanse reactivando novos servizos. O Resedor ribeirense anunciou esta mañá a entrada en funcionamento da zona azul ante a reapertura dos negocios e comercios. Hoxe tamén comenzaba de novo por solicitud dos propios comerciantes a zona azul. Vamos a ser laxos no cumprimento esta semana, mentras a xente se vai enterando. En principio vai a seguir por hora e media, como viña sendo habitual, tamén por solicitud dos propios comerciantes, pero tampouco se descarta que nun futuro, se fora necesario, poder ampliar este horario. Este sábado tamén se retomou o mercadiño semanal, tan só no referente á alimentación. Malia rexistrarse moita afluencia de xente en algún momento puntual, a xornada matinal do sábado no mercadillo realizouse respetando todas as medidas de seguridade por parte de vendedores e tamén de clientes. Un dispositivo de vixilancia para garantir que se cumprisen as medidas de seguridade foi despregado dende o Concello. Non o que é alimentación plantas, creo que basicamente a organización foi moi boa, o comportamento da xente creo que foi moi bo. Hubo algún momento de unha hora punta no que pudo haber xente, pero claro, eu é a primeira vez na miña vida que veo nun puesto dun mercadillo a xente a cola con máis de 2 metros de distancia, porque non vin en ningún outro mercadillo que se houbera celebrado hasta ahora en Galicia. A distancia entre os puestos era moi superior ao que exige a propia legislación galega. Tuvimos policía local, tuvimos a OGAIN, tuvimos a Protección Civil, e creo que en síntesis pois o comportamento da xente está sendo bo. Si é verdad que xa hai colectivos que empezan a creer que un amigo non te pode contagiar. Claro, o que non te pode contagiar é o que non ves. Ora, o que ves, ese pode contagiar todo o mundo ou ti podes contagiar a un amigo. Pero, basicamente, salvo algún colectivo que ten que ver ca edad, non? Desgraciadamente, pois creo que o comportamento da xente está sendo bo e ese é o camiño a seguir. De cara aos próximos días, estánse a traballar nunha serie de medidas para continuar ampliando os servizos. A partir do mércores realizarase a apertura da porta principal do Concello para acceder á Casa Consistorial. Con saída pola porta traseira, dotarase dun arco de toma de temperatura e desinfección. Estamos preparando tanto o que é esta semana inteira como o que é xa o comenzo da seguinte fase, sempre pensando que Galicia, en concreto a nosa comarca, vai entrar en esta segunda fase, non? En ese sentido, pois tanto o que é a nivel local e na fase 1 na que nos encontramos, estamos preparando todo o que é a entrada en vigor, por decirlo así,
pois de medidas que melloran os protocolos que hasta ahora viñamos seguindo, de control de temperaturas, de uso de mascarillas en instalacións municipales, e posiblemente o miércoles xa entrará o novo arco que controla a temperatura e desinfección corporal e demás. Por outra parte tamén ese mismo día pois xa se facerán en diversos edificios municipales o que é o control de acceso á xente a través de marcas no chan que lle di o lugar máis axeitado para seguir esas indicacións de posible cruce entre persoas en estes locales. Nesta segunda fase, que se iniciaría previsiblemente o 25 de maio, podería realizarse a apertura da biblioteca, tamén de algunhas actividades deportivas, non así as actividades de cardio, actividades dirixidas e bike do Gimnasio da Fieiteira, que non se retomarán ata o 1 de xuño. En esta fase 2, pois xa poderíamos abrir o que é a biblioteca, estáse tamén acondicionando o lugar para que non haya, digamos, o cruce entre persoas, para a distancia entre as mismas, e o mesmo as actividades deportivas, non? En estes momentos o que podo afirmar é que a piscina non se vai abrir, non se vai abrir por razóns obvias, non? A piscina pois non é basicamente o coste, que tamén podería ser unha importante razón, porque só se pode utilizar por 6 persoas á vez, non se poden utilizar os vestuarios nas duchas, entonces non é nin social nin económicamente rentable o ter unha infraestructura destas características que a xente que ten que traballar en ela para non poder prestar ningún tipo de servicio. O que si se vai a prestar xa é o servicio da pista de atletismo, que se vai a abrir en esa segunda fase. No Concello traballan tamén agora en elaborar as bases para activar as axudas a parados e traballadores en ERTE, no marco do Plan Reactiva Ribeira. As axudas foron en material. Esta semana, como antes decía, co Plan Reactiva Ribeira, pois esperemos tamén que se podan aprobar o que son as bases de axuda para aquelas persoas que foron ao paro ou ben ao ERTE, no que é basicamente o pagar o que sería as contribucións ou impuestos municipales dun ano ou un trimestre según a condición na que se encontre. Por outra parte, tamén nos gustaría xa ter moi definidas as bases das axudas produtivas e non produtivas a todo o sector afectado polo COVID, ben cunha reducción de, digamos, de ingresos de o 75% e ben aqueles que tuveron que pechar necesariamente, como son estes sectores basicamente do comercio minorista. Ribeira conta con 8 das súas 9 parroquias con liberdade de horarios para saír a pasear e facer deporte. Mais aínda se mantén Santa Uxía con esta restricción horaria por franxas de idade. O alcalde pide á veciñanza que manteña as medidas de seguridade recomendadas. A situación está mellorando, pero o risco de contagio aínda existe. O pedirlle á xente responsabilidade. Ahora xa é imposible prácticamente pois controlar que fai unha persona fora da casa. É o único que estou dicindo que en esta situación estemos o indispensable. Pois se podemos pasear unha hora, paseemos unha hora. Se podemos salir a correr antes das 10, salgamos a correr preferiblemente antes das 10, salvo que un este nun núcleo que non sea o de Ribeira. Pero basicamente hai cousas que se agora en Ribeira prácticamente esta pandemia está controlada, que non vencida, pois donde podemos contagiarnos é fora de Ribeira ou estando en contacto con xente que sea fora de Ribeira. Entonces non ten sentido ir a tomar unha caña a Padrón, como non ten sentido ir de compras a Santiago ou a Coruña, como non ten sentido, porque aparte está prohibido ir a pasear a algún destes lugares, non? Por lo tanto, o único que pido é responsabilidade a xente, é dicir, ao final o que fan os povos desde casi a prehistoria, cando teñen algunha alarma, é encerrarse en sí mismo. En este caso, o cerrar Ribeira aos ribeirenses, pois non só vai a ser beneficioso para a nosa salud, sino sobre todo para o noso comercio, para a nosa hostelería que vai a abrir próximamente, e se tomamos unha caña, que sea en Ribeira, e se compramos, que sea en Ribeira. E posteriormente, pois xa teremos tempo para esa, sobre todo, economía comarcal, non? Non somos comarcalistas, pero, bueno, a nosa comarca acaba en Rianxo, e a partir de aí outras son as comarcas que teñen que mirar polo seu, nós temos que mirar pola nosa economía.